Visten a camiseta da Volta Vermella. Es una carrera a la Vuelta Ciclista Junior, Cofidis. Entonces me hace mucha ilusión. Esperan para recoller os dorsais e as credenciais coa ilusión de pedalear cos seus ídolos. Porque soy colombiana y porque quiero correr con Nairon Quintana, de mi país. O pelotón de 120 corredores foi seleccionado entre os nenos de 10 colexios de Lugo. Aparte de fomentar o deporte, algo que facemos desde o Concello, que é o fomento do deporte de base, pois lle dá a oportunidade a 120 nenos e nenas do Concello de Lugo, dos distintos colexios que participaron, de ver que con esforzo e traballo pois se consiguen grandes logros e que se pode chegar a ser un deportista de élite, como os que van a pasar dentro de pouco tempo tamén por este percorrido. Percorreron os últimos metros da quinta etapa da Volta, o tramo entre a Capela de Santa María e a Porta de San Fernando, coa muralla romana á súa dereita. Circularon seguros coa lección ben aprendida. Cando chegas aos pasos de cebra, hai que parar para deixar aos peóns pasar. Cruzaron a súa propia meta a caronda dos profesionais. Catro mangas por grupos de idade e curso escolar. Unha carreira sen ánimo competitivo cos levou o mesmo podio dos gañadores da etapa. Quise participar para estar con el corredor que ganó. Hice la etapa porque sé que van a hacerla los corredores y me hacía ilusión. Me escogieron y quería hacerla. Cos seus premios e agasallos quixeron amosar la satisfacción de ter participado xunto ao resto de escolares lucenses. Vuelta Junior Cofidis con Fundación TIC.